O Concello de Carballedo aprobou no pleno do 27 de xuño por unanimidade cambiarlle o nome a algunha rúa e poñerlle outras que non tiñan. Por exemplo, esta que vai da Barrela a Castro pasou de chamarse Avenida de Peares a ser a Avenida Ribeira Sacra. Esta outra que vai sacar o novo Concello chamase Bispo Ribadeneira. A que vén dende a Estrada de Ourense e pasa por detrás do Concello levará o nome de Maruxa Villanueva. E a que une a de Cea coa de Ourense terá o nome do escultor Buciños. A Estrada Xeral galeguizou o seu nome e deixa de ser Avenida de Ourense para ser Avenida de Ourense. Aquí na Barrela, pois, era necesario cambiar o nome das rúas porque, por varias razóns. Algúnas teñen un nome moi complicado, de feito non era oficial, foi un nome de feito que se lle deu, que se chamaba Avenida de algúns chamaban a Avenida de Cea en combinación con a Avenida de Ourense, bueno, travesía que unía unha con outra, bueno, era unha serie de nomes que non tiñan denominación oficial. Despois había outros, Avenida de Cea, que tamén hai a mesma avenida en Avenida de Cea, non, Avenida de dos Peares, que hai a mesma avenida tamén en Castro, e a veces estas cousas traían, daban lugar a confusións, daban lugar porque non se sabía se era un pobo ou un outro, daban lugar a unha serie de confusións. Entonces, pois, bueno, decidiuse que é a Avenida de Peares. O Avenida de Peares chamaselle ahora Avenida da Ribeira Sacra, que é un nome que, bueno, que se axeita a esta situación. Hai outra avenida que se chama Avenida Escultor Buciños, porque é un persoaxe moi importante deste concello, que, como todos sabedes, pues, ten unha repercusión, pues, tanto a nivel galego como a nivel nacional, como artista moi importante. É de aquí dun pobo deste concello que se chama Buciños, unha parroquia que se chama Buciños, e el, o nome dele, pois, conoce todo, coñécese por Buciños, ¿no? Entón, pois, bueno, é un personaxe vivo que nos pareceu axeitado por pois, darlle este nome. É o mesmo que fixo esa estatua enchantada que está ali na plaza de Santa Ana, bueno, coñecido por todo o mundo, moi reputado como artista. Outro nome é o de Maruxa Villanueva, que tamén sabedes que é unha muller de Carballedo, que naceu aquí, que tuvo moita importancia, que estuvo en América, no, en Argentina, concretamente, pois, no século pasado, e que tuvo unha repercusión importante na vida galega. Deste xeito tamén se deu nome a rúa de recente ampliación, como é o caso da que conecta a Avenida de Ourense co Colexio da Barrela, ou a que vai cara ao Concello Novo ata esta última.